Pois isto vai comenzar xa no círculo central, balón no pé Prados García, vai ser o Celta o que poña a pelota en movimento, os seus axudantes están revisando as redes, non vai a ser que logo nos encontremos con algunha sorpresiña. E aí están xa Sánchez e Pénez. Sánchez, un futbolista en forma, cada vez que sai como titular esta temporada marca. Ditriel tamén, como é costume nel, rezando nos minutos antes. E vai ser o Celta, como lles comentaba, o que poña o balón en movimento. Sánchez e Pénez. O Celta que busca seguir invicto e seguir arriba neste campeonato de Liga. Comeza o partido. Tocou atrás Lugo Pénez, xoga Masiño. Abrindo para Michel, este que toca para Fernando Cáceres. Abre Cáceres a izquierda, a posición de Rafael Verges. Ven recibir Masiño, continúa Verges, abre, buscaba Alexander Mostovoy, envío moi forte. Perdeu esa pelota por la línea de banda, será saque pro Real Zaragoza. Vai ser Solana o que poña o esférico en movimento. Solana que actúa no lateral dereito. Cortou Verges, aguanta Verges, vai se ben de Acuña. Chega Solana, a pelota reseitada, favorece o Zaragoza. Foi Xameli o que tocou para Milosevic, revolvese ben o serbio, continúa Milosevic, combina de novo con Xameli. Chega moi ben o corta e Goran Jorovic, e cede o saque de banda. O Zaragoza que xa aparece desde o minuto inicial, que ensina as súas cartas, non se vai quedar pechado atrás, se vai buscar encanto, poida o contragolpe. Aí está Milosevic, habilitando a Acuña, o centro do Touro. Intentaba chegar Xameli, fixo antes Fernando Cáceres e será saque de esquina. O primeiro da noite pro Real Zaragoza. Apenas un minuto, empezou con ritmo o encontro, cun Zaragoza que sae a por todas. Los tres partidos xogados polos maños lonxe da Romareda, a todo momento registrar 2 victorias e unha derrota. É un conxunto que puntúa, que faino con asiduidade lonxe do seu estadio. O saque dos do Curruncho, sae Ditriel, mete o puño ante Aguado. A pelota que se pasea, vai finalmente para Acuña, o centro chut, tocou Verges. Continúa o perigo sobre a meta céltica, final é Masiño, con algún problema, refíxose Masiño, e saca a pelota para Michel. Falta. Hai falta, xogo perigoso, semellaba. Sí, moi preto da xogada, ben sinalada, ben cortado o xogo por parte de Prados García. Aí está Michel Salgado, obxeto desa falta, queixase da súa perna dereita, e aí está, prácticamente arrollou no xogador do Zaragoza, Marcos Vales. Vales e Michel Salgado, compañeros na sub-21 e tamén agora na absoluta con José Antonio Camacho. Verges, combinando con Makelele, de novo Verges, entra ben o cordobés, pide no centro Sánchez. Pode chegar Makelele. Hai falta, indica Prados García, falta do propio Claude Makelele. E a máis cartón. Entendo a primeira vista, sen ver a repetición, que un tanto riguroso o cartón amosado por parte de Prados García. Makelele que protestaba. Non estaba nada de acordo con esa indicación. Aí vemos a xogada repetida, entrada de Verges, tocou Solana, a pelota quedou aí a Makelele en a loita co xogador do Zaragoza. Con Xameli, creo que era. Prados García indicou a falta e a máis ensinou o primeiro cartón do partido, minuto 3 para Makelele. Golpeu xa Aguado, buscando a Milosevic, meteu a testa Jorovic, a pelota para Xameli, apertura para Kili González, buscaba Milosevic, despexou Goran Jorovic. Continúa o público asubiando, colexiado por esa última indicación. E o Real Zaragoza que ata o momento demostra que entra ben polas dúas bandas, tanto pola dereita como agora Kili González acaba de demostrarnos pola esquerda. Vai ser o sueco Sundgren o que poña de novo o esférico en movimento. Saque de Sundgren, busca Milosevic, pode chegar Xameli, con el está Verges, toque de Xameli, apareceu Fernando Cáceres. A pelota recitada pola que corre Acuña. Meteu a testa aí Sánchez, despexeu Solana, toca agora Masiño, recolleu o Kili González. Eso era casi un centro chute, acabará finalmente en saque de esquina. Aí está Kili González, o ano pasado 2-1 pro Celta e el foi o autor do tanto do Real Zaragoza. Logo Carpin e Salinas, cando restaban 2 minutos, posibilitaron que a victoria se quedase en Vigo. E o segundo saque de esquina, os dous ata o momento pro Zaragoza. Situaba a súa defensa Ditriel, o saque moi pechado. Despexou de novo Cáceres, que está ata o momento en todas. O toque co calcaño, deixa pasar Masiño. Será saque de meta para o Celta.
Levamos 5 minutos apenas, pero Zaragoza está demostrando por qué da su clasificación. Porque din por ahí que está en un momento realmente excepcional de forma. Xoga Goran Jorovic para o Celta, con Makelele, de nuevo Jorovic. Recibe Fernando Cáceres. Ven también a buscar la pelota Masiño, con parsimonia de nuevo Jorovic para Verges. Aguanta Rafa Verges, combina con Makelele. A entrada dura y eso también va a ser cartón. A segunda tarjeta do partido, esa para Marcos Vales. Por la entrada por detrás a Makelele. Se manteña o mismo criterio para os dos equipos, perfecto. Trata de cortar os ojos dende o primeiro momento e, polo tanto, vemos como esta entrada por detrás é merecedora de cartón. O control do partido ten el, considera oportuno cortar dende o principio para que non se vaya o partido. Pois ata o momento 2 cartóns ensinados por Prados García, un para cada equipo. Makelele e agora Marcos Vales. Xoga de novo Celta desde a súa parcela e Goran Jorovic o que organiza, busca un apoio, ten que retrasar para Cáceres, ábrese na dereita Michel Salgado, de novo Goran Jorovic, está moi ben pechado atrás o Zaragoza, agarda no seu campo o Celta. Verges, mete Verges para Mostovoy e Verges que non se acaban de entender nesa banda, e a pelota que se pode, como poden comprobar, volve a marcharse pola banda, outra vez favorable ao Zaragoza. Aí dialogaban Mostovoy e o propio Verges. Por lo sexto de Mostovoy era claro que falta a todo momento con penetración. Ahí recibe Xameli, a caída ante Verges, aí falta. Unha nova falta preto da área de Ditriel, unha nova falta que pode entrañar perigo, unha falta que non admite discusión. No, moi clara, vemos como derruba claramente Verges, o xogador do Zaragoza. Marca xogada Acuña, que vai ser o lanzador. Aí está o futbolista paraguayo. Golpea xa Acuña, cara ao punto de penalti. Meteu a testa Milosevic, echa pausa en problemas Ditriel. Outro dos puntos nos que deberá estar moi atento o Celta. E coas evolucións dese home de Milosevic, un dianteiro centro de recoñecida solvencia. O saque de Ditriel, tocou Aguado, no salto con Pene, faina agora Michel Salgado. Salta Paco, vai no facer de novo Michel, le indica o colexiado falta do propio Michel Salgado. Prados García que se volve a gañar unha nova bronca da afección. Aí está o lance entre Michel e Kili González. Neste caso teña razón o árbitro, porque Michel empurra co brazo esquerdo o dianteiro aragonés. Xoga o Zaragoza por mediación de Kili González, enredouse, roubou Masiño, combina xa con Mostovoy, dobra na esquerda Verges, no centro está Makelele. Aí vai recibir Verges, pide Makelele o balón en profundidade, vai checar Makelele, non hai fora de xogo, pase atrás, que buscaba Sánchez, non chegou o valenciano e despexou Aguado. Tocou de novo a pelota en Mostovoy, estaban fora de xogo Sánchez, non Penef, pero o caso é que Sánchez aí debería de seguir e inhibirse de acción porque estaba nunha clara posición antirregulamentada. Sí, además o asistente de Prados García así o sinalou, porque en principio a posición súa era posicional, pero dende o momento en que trata de sacar ventaxa da súa posición, intervene, polo tanto, fora de xogo. Estivo aí un pouco, se cadra, non tan listo como é habitual nel Sánchez, porque igual tiña Penef algunha posibilidade, pero ir a cara a pelota, pois claro, lógicamente Prados García indicou a posición de fora de xogo. Sae o Zaragoza desde atrás por mediación de Solana. Este abre para Acuña. Pide Marcos Vales. Tamén no centro. Ollo coa posición que era boa do galego. Menos mal que intentou algo moi complicado e acabou por cortar a defensa do Celta. Mostovoy. Segue con problemas Mostovoy para recibir nesa banda. O toque de Xameli para Milosevic. A caída e a falta que indica o colexiado de Fernando Cáceres. Unha rápida combinación aí a parede que intentaban Xameli e Milosevic. O taque co calcaño do brasileiro. E Fernando Cáceres que parece que limpamente cortou aí a pelota. Eu penso que deixa a súa perna dereita para evitar o pase do dianteiro. A intención, baixo o meu punto de vista, é clara, de reducir o derrubo. E o cartón, para mí, moi ben amosado, porque Fernando Cáceres desenténdese totalmente do balón e impide unha xogada que podería ter bastante peligro. Bueno, pues imos ver qué pasa con ese lanzamento. Aí víamos a Víctor Fernández que ten cara
cando menos parecía din que danza. É unha posición boa para o lanzamento e o Zaragoza ten moi bons lanzadores, caso deses dous, Kili González e Acuña. E imos ver quen é o final, quen golpea. E o desenlace de acción é unha posición máis para un xogador zurdo, como pode ser Kili González. Aí está Acuña pola posición que adoptan. Semella que vai tocar Acuña, vai golpear o Kili. Todo Celta pechado na súa parcela. Aí vai Acuña, toca para Kili González, o disparo de Kili, Ditriel. O primeiro disparo con perigo no minuto 10, ese de Kili González, que resolveu ben Richard Ditriel. Aí está o toque de Acuña, o lanzamento abaixo, ia moi centrado, moi ao medio da portería. E tampouco tivo moitos atrancos para chapalo o porteiro do Celta. Está facendo exercicio de quecemento Óscar Vales desde a xogada da falta de Cáceres. Por outro lado, hai que decir tamén que Víctor Fernández levantouse o seu banquillo para decirle a Sánchez que se vaya máis á banda dereita. Lino e Chechu Rojo na súa volta a Balaídos, como se lleve? Algúnas consignas aos seus xogadores, moi tranquilos, sosegado no seu banquiño, e falando hai uns momentos con concretamente o seu xogador Aguado, por non sei, por algunha cuestión táctica, sobre todo a ubicación de Pérez aí no centro da defensa. Roubou Sánchez, estivo aí moi listo. A entrada de Paco, e iso tamén debería ser cartón, pois é o cuarto. Sí. Cuarto cartón en 10 minutos de partido. O problema de sacar os cartóns demasiado pronto é que se manteñes o mismo criterio podes acabar con moitos máis cartóns dos que un partido recomendase ter. Pero fíxese, Rafael, por exemplo, unha persoa que se incorpora tarde a esta retransmisión e ven no minuto 10 4 cartóns marelos. Pódese pensar que está sendo un partido moi duro e non está sendo... Non, levamos 7 faltas, non levamos máis, pero o problema é que a primeira falta Prados mostrou o cartón e polo tanto ten que manteñer o mismo criterio. Ese é o problema, porque vamos ver como remato isto. Imos ver, toma posición Fernando Cáceres, ella o permite Solana, que está a facer de todo prácticamente. Aí ven a loita entre os dous. Está todo Zaragoza aí pechado, non quedou nadie, ni sequera un rexeite en esa xogada. A subida xa Prados García, imos ver que pasa con ese lanzamento de Mostovoy cara ao primeiro pao. O toque de Karpin, a pelota solta, Pénez deixa de novo para Karpin, este que intenta picar, toca Goran Jorovic, faina agora Paco. O salto, a pelota para Makelele, o disparo de Makelele, de novo rexeita Paco. E sai o Kili pro Zaragoza, non chega Makelele, menos mal que estivo aí moi atento. Fora de xogo. Anda aí fora de xogo, efectivamente, había fora de xogo. Que perigo tiña ese contragolpe e ao final esa indicación de fora de xogo, mentres vemos o toque de Karpin. Despexou como puido Paco e o lanzamento de Jorovic, que nin primeiro Pénez nin logo o propio Karpin puderon aproveitar na opción de rexeite. Jorovic tocando para Sánchez, vais a recibir Sánchez, abre ben para Verges, é unha boa posibilidade para o centro, buscaba a Mostovoy, o servicio que se quedou corto, e aí está Xameli organizando contra do Zaragoza, toca para Milosevic, vai encarar a Fernando Cáceres, aguanta Milosevic, abre moi ben, o desmarque do Kili cara ao centro, o centro de Marcos Vales, a pelota solta, non chegou Xameli, sí que o fixo Makelele, e acaba sacando Masiño para Mostovoy, aí está con Pénez, a entrada por detrás, e a falta de Paco. Agora non vai haber cartón. Non, non debería haberlo, ademais. Non é necesaria unha entrada, un derrubo, faltase máis. De habelo sería máis o segundo e Paco tería que deixar o partido. Non o hubo e move xa Masiño, abrindo para Michel Salgado. Toca Michel con Karpin, presionado por Sundgren, tiroulle un cano, non lle saiu, sacar de banda o Celta. Consigna de Víctor Fernández para Cáceres, que teña cuidado con Milosevic. Sacou xa de banda Michel Salgado, apoiándose en Masiño. Este combina con Makelele. Makelele para Jorovic, abre campo na esquerda Verges. Aí vai recibir o cordobés, inicio desmarque xa no centro Sánchez, quedou a medias, aguanta Verges, toca agora sí para Sánchez. Este para Mostovoy, vai se ben Mostovoy, pode disparar, deixa para Pénez, Pénez. Durmiuse un chisquiño Pénez e acabou chegando moi rápido desde atrás a zaga do Zaragoza. Que magua, que gran xogada do Celta aí, Sánchez de Mostovoy. Ese cadra Pénez incluso no segundo toque. Aí está, observen o primeiro, e aí rápido puido tirar, quedouse a pelota un chisco longa e chegou Aguado para ceder o saque de esquina. Xoga xa o propio Mostovoy, caeu, non indica nada Prados García.
Salió contragolpe o cadro de Chechu Rojo. Por mediación de Kili González. Tocó para Milosevic. Controla Milosevic. Frontal Michel Salgado. Abre para Acuña. Este que metía para Xiameli. Llegó ahí atento Masiño. Masiño busca a Sánchez y este na contra Mosto Boys. Aí un envío un pouco longo, perdeu a pelota. Sundgren de novo con Kili González. Carga o Zaragoza o xogo na figura do argentino. Había fora de xogo. O servicio de Kili González buscaba a Xiameli e a Milosevic. Tiño o axudante a banderola erguida e Prados García indicou a posición antirregulamentada. Que non existe, como podemos ver nesta toma. Precipitouse Márquez Navarro, asistente de Prados García. Non había fora de xogo. Move xa Masiño para o Celta. O desplazamento de Masiño, busca Pénez. Non fallou aí Aguado. Corre de novo Pénez agora con Paco. Gañoulle ben aí a carteira. Tocou Paco. Sacará de banda o cadro galego. Estivo aí moi listo Pénez. E o seu empecinamento que lle devolve a pelota os de Víctor Fernández de banda. Vai ser Michel Salgado que poña o coiro en movimento. Combina con Pénez, aguanta Lugo Pénez, protexe ante dous futbolistas, insiste o búlgaro, acaba cedendo atrás para Cáceres, este abre para Verges, aguanta Verges ante a presión da Acuña, combinou con Masiño, este con Jorovic, Fernando Cáceres, con Carpin, este para Makelele, a presión abafante do Zaragoza na parcela central, solventou aí ben Makelele, buscaba a Masiño aí a Sánchez, sacou a Aguado. Y ahí está de nuevo os de Chechu Rojo en la contra. Aguanta Aragón. Combina con Acuña. Este meteu para Xiameli. Buscaba Milosevic. Meteu a bota tamén Goran Jorovic. E o pelotazo que de Carpin. A pelota que rifou Estonia, acabou baixando a Jorovic. E aí está xa o Celta no contragolpe de novo con Carpin. Volve perder a pelota Paco, evitou ben aí a Mostoboy. Tampouco chegou Sánchez. Move Santi Aragón, abrindo para Acuña. Por diante Milosevic e Xiameli. A pelota pro Brasileiro, intentaba deixar para Milosevic. Non pudo aí coa presencia e a presión de Fernando Cáceres. E controla sen ningún tipo de problema Richard Triel. Estalle costando a todo momento o Celta coller o ritmo. Non encontra o toque preciso, a velocidade na circulación de balón. Anda aí unha nova falta agora por detrás. O público reclama cartón porque está moi semellante, por exemplo, unha de Marcos Vales anterior. Unha moi semellante, moi parecida a Marcos Vales. Unha entrada sobre Makelele. Recibía tarxeta, en esta pois Solana non a viu. O segundo cartón, sí. O problema de poñer o listón moi alto, que entón cambias o criterio e poden suceder xogadas como esta. Para mí non é xogada merecedora de cartón e tampouco era a xogada onde amosou a Marcos Vales. Sacou Sundgren, vai controlar Michel Salgado. Deixa que saia de banda, o saque favorable, por suposto, o seu equipo. Sacouse a Michel, apoyouse en Carpin, este que busca na mesma banda Makelele. O centro de Makelele petou en Paco e será saque de esquina. E o segundo tamén para o Celta, dous leva o Zaragoza e dous o conxunto de Víctor Fernández. Suben Fernando Cáceres e Goran Jorovic, os centrais o remate. Preparado para o lanzamento desde o Curruncho Valeri Carpin. O golpeo de Carpin, meteu a testa Sundgren, vai recoller Makelele, deixa para Mostoboy, prepara o centro Mostoboy, aguanta, non ve claro, deixa de novo para Makelele. Makelele que metía para Verges, meteu finalmente a bota Santi Aragón. E o coiro que chegou a dominios de Juanmi. Sacou xa o porteiro do Zaragoza. Busca na esquerda Sundgren. Ten por diante a Kili González. Tocou Michel Salgado. A pelota que continuará en poder do cadro maño. A piques de entrar xa no minuto 20 de partido. Continúa en Balaídos ata o momento o mesmo marcador. Real Club Celta 0, Real Zaragoza 0. Controla Milosevic con el Fernando Cáceres. Aí a pelota indica o árbitro axudante. E así o corrobora tamén o colexiado.
dubidoso, canto menos, porque lembremos que ten que sair todo o balón, é dicir, se unha parte da circunferencia do balón está tocando a liña, o balón está en xogo e polo tanto non saiu. Ahí está Verges, evitou ben Acuña, abre a esquerda, agora si vai chegar Mostovoy, a primeira conexión Verges-Mostovoy nesa banda. E ata o momento que sí parece que Víctor Fernández, polo que vemos, modificou un tanto o seu esquema con respecto a partidos precedentes. O Celta non está a xogar co sistema ese habitual de 4-2-3-1 e fai máis ben un 4-4-2 a bella usanza. Aí está a apertura de Masiño para Carpin, este que mete para Sánchez, a caída de Sánchez, non indica nada o colexiado. O público que se volve a polizar e o Zaragoza que tamén volve a sair o contragolpe por mediación de Xameli. Adiantou moita pelota na conducción e permitiu a recuperación de Jorovic. Carpin pide no centro Mostovoy, aí vai recibir o ruso. Aguanta Mostovoy ante Aragón. Abre de novo para Masiño. Amaga Masiño ante Kili, mete coa esquerda. Buscaba a Pénez, baixa o esférico Makelele. Gañou aí ben no salto o propio Aragón. Aguanta Verges, deixa de novo para Makelele. Makelele outra vez con Verges. Fronteira Acuña, recúa Verges. Vai se vende Acuña, enganou ben o cordobés, vai encarar a Solana, o centro de Verges. Intentaba chegar Carpin, sacou Sundgren, toca agora Makelele. Vantaxe para Solana nese balón con Verges, tocou o propio Verges, loitan os dous, chega antes Solana, deixa para Acuña, fixo mal, recupera de novo o Celta. A loita de Verges, aí dalle a pelota pola liña lateral. Parece que Makelele ten algún problema físico. Sí, efectivamente, estás achegando a banda. De momento non pide asistencia, pero está Alvarito xa preparado. Ollo con ese balón que perdeu unha parcela central Masiño, e un 4-3 do Zaragoza. Aguanta Kili González, eso vai permitir que baixen máis efectivos celestes. Acabou perdendo finalmente ante Michel Salgado. Carpin ten na dereita Michel, aguanta Valeri Carpin, metía para Sánchez, con él estaba Paco. Atención que Makelele está na banda, atendido por Alvarito e por Mario Galán, o médico do Celta, e tamén se interesa por o seu estado Víctor Fernández. De momento Celta xogando, polo tanto, con 10 futbolistas. Eu creo que se trata dun pisotón. Un mal xesto na caída igual, estamos vendo a xogada repetida no salto, pode haber aí un efecto. Sí, a sensación de que pisa mal. Se me un mal xesto, sí. Pero vai continuar. Algún problema se quedará no cello. Despexeu Michel Salgado, vai saltar aí Carpin. Controla Kili, deixa para Xameli, entrou por detrás Cáceres, tocou a pelota Carpin. Con Masiño, falta algo de precisión, ha saído do Celta, abre Masiño para Makelele. Ahí está Makelele, busca Pénez, con el Aguado, insiste Pénez, a caída, vaya entrada. Y Aguado que él tocou a pelota, o público que reclama outro cartón. Prados García que esta vez non o vai ensinar. Ahí está o lance repetido. Atención que Makelele non pode continuar, vai se producir un cambio, vai entrar a Óscar Vales. Está Víctor Fernández apurando a Carlos Pérez porque Makelele definitivamente di que non pode continuar. A ver se se apercibe o colexiado porque o cambio quere o Celta efectualo moi rápido. Está ainda Óscar Vales co chándal colocado. Estuve facendo exercicio de quecemento antes, sentouse e agora volveu a traballar. De momento o árbitro que nos apercibe, vai Vaciño a xunto colexiado para pedir o cambio. Tamén Mostovoy e Makelele que se vai ao banco e vai sair Óscar Vales. Estamos no minuto 23 desta primeira parte. Makelele que se vai entre o aplauso do público e vai sair ao terreo de xego Óscar Vales. Sin duda unha modificación importante do equipo de Víctor Fernández que está falando co defensa céltico para que se incorpore xa ao terreo de xogo. Minuto 23, vaise Makelele lesionado aos vestiarios, entra Óscar Vales. Imos salientar que a entrada anterior de Aguado era merecedora como mínimo do cartón amarelo que non amosou Prados García. Esa sí que é unha xogada para amosar cartón e non algunha das outras nas que o fixo. Vai lanzar a falta Mostovoy, o saque do ruso, balón templado. Quema agua, está protestando aí. Estaba reclamando un posible penalti Pénez. Quema agua porque ese balón o que non chegou Pénez o que fixo tamén foi despistar no segundo pau a Cáceres. Creo que Cáceres o home que estaba no segundo pau nunha boa posición para o remate, pero tampouco contaba co erro, ou neste caso con que Pénez non chegase.
Non sei se aí era Sánchez o home que estaba no segundo pau, e non sei se aí puido ou non puido Rafael a ver ese penalti que reclamaba. Los corners en todas las faltas, desgraciadamente, sucédense agarróns, xogadas como a que acabamos de ver, non? A costume por parte dos árbitros en non sinalar penaltis neste tipo de xogadas. De todos os modos, PNF xa saíra moito o sexto para intentar enganar o árbitro. Estamos no minuto 25, Óscar Vales que se sitúa no eixe central xunto a Masiño, nunha posición na que Víctor Fernández o ven manexando moito esta temporada, o ven utilizando moito aí, máis que a temporada pasada. Irureta empregaba nunha posición de central, esta Óscar Vales os minutos que disputou veno facendo máis como medio centro xunto ao brasileiro. Imos ver de todos os xeitos como reacciona o Celta ante esa sustitución. O público xa o vimos con berros de Makelele. Tocou precisamente Óscar Vales ese primeiro balón e foi para cortar e enviar a pelota pola liña de banda. Aí está precisamente Víctor Fernández dialogando con Óscar Vales, corrixindo a súa posición no saque de banda de Solana. Tocou Jorovic, corre Penef, o toque de Penef para Karpin. Aguanta Karpin e unha nova falta. Está abusando moito desas faltas o Zaragoza. E a reiteración, lembremos tamén que é obxeto de amonestación. Aí está Marcos Vales, que tamén leva unhas cantas. 9 leva o Zaragoza polo de agora. En 25 minutos. Sánchez combinando con Karpin. Este abre para Michel Salgado. Amago centro Michel, foise de Kili, o centro coa esquerda. Buscaba a Penef. Despexou Solana. Toca agora Óscar Vales. O salto de Marcos Vales. Abriu Aragón para Acuña. Busca un compañeiro Acuña. Evitou ben aí a Mostovoy. Metía para Marcos Vales. Tocou finalmente Milosevic. E agora abre sí Marcos Vales. Para Kili González. Este con Aragón. O toque atrás para Aguado. De novo Aragón. Loita Masiño, vai recuperar o brasileiro, metía para Sánchez, moi difícil, ten a Paco prácticamente pegado. Sundgren, ante a presión de Sánchez, opta por deixar o seu porteiro. O golpeo de xeito defectuoso de Juanmi, tampouco chega a Sundgren. Será saque de banda para o Celta. Óscar, estou con Mario Galán, brevemente, que tema Makelele. De momento un golpe en la mitad de la pierna parece que es sin importancia. El tobillo está bien, le han pegado un golpe y listo. Vale, gracias. ¿Algo grave o no? No, creo que no. Gracias. Bueno, pues todos pensábamos que era algo no cello, pero parece ser que só é un golpe na súa perna. Bueno, só haberá que ver logo o diagnóstico. O centro para Milosevic, ollo que aí tiña espacio Milosevic, menos mal que errou no control. Vai recuperar, sen embargo, o propio xogador serbio, encara Michel Salgado, continúa Savo Milosevic, ten o apoio de Kili, deixa atrás para Sundgren. Vai presionar tímidamente Karpin, Aragón. Víctor Fernández mandou facer exercicio de quecemento a Tomás. Recupera Michel, intenta saír o Celta, está moi atrás o conxunto de Víctor Fernández. Masiño que non se entende con Mostovoy e volve a recuperar Aguado. Semella perdido o Celta nestes minutos, non acaba de tocar, non acaba de sair. Recupera agora Masiño, toca para Michel, Karpin. Imos ver se desta volta consegue, cando menos, enlazar algunha xogada o conxunto galego. Aí está Sánchez, non puido evitar a Sundgren, continúa Juan Sánchez, ten o apoio de Michel, vai a tapar Kili González, toca para Michel, este con Karpin, amaga, toca atrás para Masiño. A presión ata o momento efectiva do Zaragoza. Verges tiroulle un autopase a Acuña, pero estaba o Gordobés reclamando man, sae Acuña combinando con Milosevic, tiroulle un autopase a Cáceres, saíulle mal e controlou Ditriel. Masiño, o partido está aberto, Aí ansias por las dúas partes de gañar. Aberto, en calquera momento pode chegar o gol. O que pasa é que polo de agora penso que están un tanto espesos no remate final ambos os equipos. Tocou Óscar Vales para Masiño, xa se abre na dereita Michel Salgado, aí vai recibir o galego, ten por diante a Karpin, fronte a ela Kili González, toca para Karpin, a parede, busca Sánchez, Michel de novo con Sánchez, terá que correr, non vai chegar. Non ten aí ninguna posibilidad de Sánchez. Loita, sen embargo, Valenciano. E é saque de porta. Pois estivo a piques aí incluso de favorecer o resete a Sánchez. Confiouse ese cadro un tanto aguado porque chegaba con moita vantaxe. Con fortuna se chega a pegarlle un poquinho máis despacio co peito Sánchez. Igual mesmo se le leva esa pelota e todo.
A piques de chegar a primeira media hora en Balaídos. Lembren ata o momento Celta 0, Zaragoza 0. Golpeu de porta Juanmi. A pelota que chega a poder de Cáceres. Este con Jorovic. Masiño con Verges. Ven recibir Óscar Vales. Tamén o fai Mostovoy. Aí está Vales con Mostovoy. Pide no centro Masiño. Pica atrás Mostovoy para Jorovic. Non se complica Jorovic. Pelotazo cara a Pénez. Saltou Aguado. Controlou Aragón. Intenta facelo agora Xameli para Kili. Kili con Marcos Vales. A presión de Lubo Pénez. Houbo falta do búlgaro. O empurrón tamén parece bastante claro nese caso de Pénez. Xoga Sundgren. Atrás con Paco. Presiona Sánchez. Con Kili González. Combinaba Paco. Entrou por detrás Michel Salgado. E hubo falta de Michel o Kili. O mesmo caso da anterior, empurrón por parte do xogador céltico Michel. Golpeou Sundgren, cara a posición de Milosevic, despexeu Jorovic e aí volve o Celta o contragolpe. Imos ver se desta volta están algo máis atinados para xa o xogo Mostovoy. Non o ve claro, non ten moito apoio por diante. Continúa Mostovoy, toca agora sí para Pénez. Parou o partido Prados García porque houve unha falta anterior de Marcos Vales a Mostovoy. Non concedeu nesta oportunidade de ligamento ao colexiado porque non tiña ningunha posibilidade de Pénez de chegar a ese envío de Mostovoy. Está Maciño cambiando as botas ao lado do banquiño do Celta. Veo rápidamente Cecais, unha circunstancia curiosa. Maciño en pleno partido, sentado no chan, cambiando as súas botas. O Celta de momento con 10 xogadores. Igual saiu con tacos de goma como... Non, parecía que estaba poñendo tacos de goma. Igual saiu con tacos de aluminio. O campo tampouco está tan esbaradizo. O que estaba poñendo semellaba era goma. Cando víamos tamén o remate de Lubo Pénez tras esa falta lanzada por Mostovoy. Volve Maciño ao campo. Se poden escoitar de fondo os aplausos para o brasileiro, un dos grandes ídolos da afección do Celta. Golpeu xa Juanmi, salta Jorovic, corre Verges, tamén o fai Xameli, chega con vantaxe Verges, recortou ben aí a Xameli, combina con Mostovoy e este que manda a pelota fora porque hai un xogador do Zaragoza. Milosevic, que recibe un golpe na cabeza, está se queixando. No salto con Jorovic en ese último balón. Sí, efectivamente. Ahí está. E o golpe que se leva na testa ao dianteiro centro do Zaragoza. Devolveron deportivamente os maños a pelota. E o partido que continúa co esférico en poder do Celta. Está xogando Fernando Cáceres para Óscar Vales. Abre este para Michel. E este ainda máis para Carpin. Carpin que busca a Pénez. Pénez de novo con Carpin. No centro xa está Sánchez. Aguanta Carpin, busca Sánchez, o control de Sánchez, intenta revolverse, busca Pénez, Pénez, era moi complicado, acabou sacando Aragón, o centro de Carpin pasado, despexa agora Cuña, vai recoller os Carvales, abrindo para Mostovoy, encarou a Cuña, tocou o paraguayo, será saque de banda para o Celta. A ver se este tipo de xogadas animan un pouco os xogadores e tamén a afección, porque o Celta non acaba de xogar como nos ten afeitos. Aí está Mostovoy. Toca atrás Mostovoy para Verges. Presionado Verges ante Xameli. Continúa Verges, insiste Verges, está dentro da área. Vaise Verges. O centro de Verges pasado. O control co peito de Carpin. Carpin, fora. Saque de esquina, señala o árbitro. Será córner, indica o colexiado que Magua ata o momento a mellor xogada do Celta. Vaya xogadón que fixo aí Verges. Volveu cando menos o esperaba a zaga do Zaragoza. Un bo balón para Carpin. O control do copeito, saiu un chisquiño afastado. E dai que acabase por tirar unha posición un tanto forzada o estonio. Aí está o servicio de Verges, que fenomenal xogada do cordobés. O control de Carpin e o lanzamento, xo que xa desde a esquina. Non vale, usa de línea co bandeirero levantada. Sí, interpretou que o balón o sacar o saque de esquina saeu por medio da liña de fondo da portería.
decir, que non entrou no campo e despois volveu salir. Eso que interpretou o xuiz de línea asistente de Prados García. Pois será saque de porta para o Zaragoza. Salientemos un dato regulamentario, non ten moita importancia, pero sí que é unha cousa que debe ter en conta un árbitro. As camisetas dos porteiros son negras. Como digo o regulamento, as camisetas ten que ser distintas, tanto de un como de outro. Por lo tanto, sempre nun terreo de xogo, sempre debe haber, ao menos, 4 camisetas dun cor distinto. Agora mesmo cartón amarelo para Mostovoy, que o público está a protestar bastante. E os xogadores do Celta que lle dicían colexiados, sí, pero ya de antes ali, na outra área, que está a xenerar desde logo moitas protestas o colexiado. Certo é que o a aplicación do regulamento no que atinxe aos cartóns. Sí, non ten un criterio moi regular. O que sí é certo é que a entrada de Mostovoy si é merecedora de cartón amarelo, como amosou Prados García. E o quinto ata o momento Mostovoy, Makelele, Fernando Cáceres no Celta, Marcos Vales, Paco, son os que o viron na Zaragoza. E todo isto cando levamos 35-36 minutos xa de xogo. Está Milosevic e Xameli no borde da área, tocou Acuña, abrindo para Sundgren. Colga Sundgren, cara Milosevic, o toque de Jorovic, corre Milosevic con Verges, aguanta Milosevic. O cambio de perna, continúa Milosevic, balón atrás. E o disparo que se marcha desviado de Marcos Vales. Outro dos homes a vixiar pola zaga do Celta, Marcos Vales, un galego que está en forma. A esta xogada de Milosevic, que lle deixa aí un bo balón a Vales na frontal para intentar o disparo. Verges. Con Óscar Vales, Masiño. Aí están presionando a dous futbolistas do Zaragoza. Tocou atrás Verges. Está tendo moitos problemas na parcela central para tocar o conxunto de Víctor Fernández debido precisamente a iso, a presión que están a facer os de Chechu Rojo. Carpin. Toca Carpin. Con Michel. Pide de novo Carpin. Aí vai recibir Carpin. Aguanta ben a tarascada. Maise o Estonio. Fronta el Sundgren. Busca a Sánchez. O toque de Sánchez. ¡Qué magua! ¡Qué difícil era ese remate! ¡Qué difícil era ese remate de Sánchez coa esquerda! E por que pouco marchou? A xogada máis clara ata o momento do encontro. O centro e o toque prácticamente coa punta da biqueira de Sánchez, que se marchou por centímetros. ¡Qué remate tan difícil! ¡Qué ben o fixo Sánchez! Hai falta, indica agora o colexiado. A Jorovic, sacou rápido Masiño con Mostovoy, de novo Masiño. Aguanta o brasileiro, abrindo para Verges, colle unha contrapé e a pelota que se marcha de novo fora. Non sei que ten esta banda, pero está perdendo moitos balóns nela o Celta. Víctor Fernández, que ubica a posición dos seus xogadores na parcela central. Recuperou Masiño combinando con Óscar Vales. Aguanta Vales, recupera Kili González. O error de Óscar Vales, baixe o Kili, tira un cano a Michel. Continúa Kili González, o disparo Di Triel. Ten que ter moito ollo o Celta aí, porque o Zaragoza ten xogadores moi veloces. Perdas de balón nesa posición van ser moi perigosas. Mete Carpin. Buscaba Pénez, cortou Sundgren. Combina con Aragón, este atrás para Paco. A pelota algo adiantada. A piques estivo aí de chegar Mostovoy. Toca Paco para Solana e este, ante a presión do Celta, opta por ceder pro seu porteiro. Despexou Juanmi. Salta de novo Goran Jorovic. E unha nova falta que lle fai o seu compatriota Milosevic. Mentres vemos outra vez ese último lanzamento de Kili González. No cano que lle falla a Michel. E un disparo un tanto lonxano e frouxo. Jorovic con Óscar Vales. Este combina con Mostovoy. Toca de primeiras Sánchez con Verges. Pide de novo Mostovoy. A pelota pro ruso. Centro coa esquerda. Buscaba Pénez. Será de novo saque de esquina. Tocou Paco. Cedendo que o cuarto lanzamento desde o Curruncho pro conxunto galego.
Vai ser o propio Mostovoy o que golpeo, o lanzamento buscaba o no, primeiro Pava Jorovic, despexou a Cuña, toca agora Masiño para Óscar Vales. Tranquiliza a acción o Celta, está agardando a Óscar Vales que se sitúen os seus compañeiros e ante a presión de Milosevic acabou cedendo para Didriel. Cáceres con Michel, mete Michel, o balón é bo para Sánchez, a piques de chegar, tocou Paco, faina agora Sundgren, sae desde atrás o conxunto de Chechu Rojo, o cambio de orientación de Marcos Vales para Cuña, inicio de desmarque Xameli, aguanta Cuña, mete de novo para Marcos Vales, o cambio de ritmo que intenta facer ante Óscar Vales, insiste Marcos Vales, se acaba por perdela. Os dous Vales da Liga Española estaban aí, Óscar e Marcos. Tamén vemos de pé a Chechu Rojo, que igual que Víctor Fernández reordena a posición dos seus. Menos de 5 minutos para a conclusión desta primeira metade. E como nos apuntaba o noso especialista arbitral, vemos que as camisolas dos dous porteiros son prácticamente idénticas. Tocou Mostovoy, salta Guado, controla tamén a Cuña. Pedía man aí Verges, levouse o esférico Xameli, vai encarar a Jorovic. Hai obstrucción e hai falta. E vai a ver. Vamos ver se hai ou non cartón. Non Parece que esta vez non. Bueno. Non vai a amosar. E penso que se mantivera o mismo criterio, esta xogada si era merecedora de cartón amarelo, que non amosa Jorovic, xogador do Celta. Tiña posición aí de perigo Xameli, marchábase e a obstrucción de Jorovic. Desentendeuse totalmente do balón, únicamente foi a tapar o xogador aragonés. Golpeu a Cuña, tocou tamén Verges, o salto do Kili, a pelota rexeitada. E menos mal que estivo aí atento e rápido Michel Salgado. O cambio de orientación de Sundgren a la posición de Acuña. En recibir un pouco máis retrasado Solana. Pica o centro, sen embargo. Terá que correr aí Paco. Vai presionar Sánchez. O balón para Juanmi. Despexou Juanmi. E ollo que hai. Non hai fora de xogo. A saída de Didriel ante Milosevic. E Didriel que salva a situación. Quedáronse os zagueiros todos un mirando para outro. E todos mirando pro árbitro axudante. Menos mal que Didriel xa estaba atento, porque senón Milosevic encaraba a porta. Non puido agora conectar o remate o Kili González. Será saque de portería para o Celta. Nunha primeira metade na que o Zaragoza está a demostrar o porqué da súa clasificación. É segundo na Liga, con 12 puntos e un do liderato. Sacou de portería Didriel. Saltou aí Pénez. Balón atrás para Sundgren. O pelotazo sen problemas. A poder do porteiro do Celta. Volve a organizar desde atrás o cadro galego con Cáceres, con Masiño, Jorovic. Ábrese na esquerda Verges. Aí vai agora sí a recibir Verges. Vai a presionar a Cuña. Mete pola mesma banda para Mostovoy. Protexe ben ante Solana. Xa se revolveu Mostovoy. Vaya balón que lle pon aí. Pero había fora de xogo. Vaya balón que lle poñía aí a Sánchez. Pero estaba o árbitro axudante coa banderola erguida. E o colexiado indicou o fora de xogo de Sánchez. O desmarque era moi bo e a idea de Mostovoy tamén. Que magua porque era unha xogada desde logo fermosa. Sacouse a Juanmi. Saltou Milosevic. Non chegou Xameli, se o fixo Michel. Enredase Óscar Vales. A piques de perder. Toca finalmente para Jorovic. Cáceres. Con Masiño. Mete Masiño para Karpin, evitou ben aí a Sundgren, sae desde atrás en embargo Aguado, corre Kili González con Michel, son dous xogadores temperamentais con moita forza, será saque de banda para o Céltico.
Masiño, a perda de balón, outra vez no centro, aí está Milosevic, encara a Cáceres, con él está tamén Óscar Vales, era un 1 para 3, acabou perdendo Milosevic, agora sí Masiño con Mostovoy, protexe a Mostovoy entre 3 futbolistas do Zaragoza. Masiño con Verges, pica Verges buscando a Pénez, pero aí con toda a vantaxe. O balón chega aos dominios de Juanmi. Mostrou o cartón ao cuarto árbitro que van a ser 2 minutos máis de xogo. Non está a tocar o Celta, como en partidos precedentes, non está a poder coa presión do Zaragoza. E de aí que estamos vendo a todo momento moitos envíos como ese último de Verges, con moita vantaxe para a zaga do Zaragoza. Milosevic aguanta ante Jorovic, intenta deixar para Xameli, puido ver fora de xogo, aí está Xameli, encara Cáceres o centro, Triel, ante a presencia de Milosevic. Aí está o servicio do brasileiro que buscaba a Milosevic, e con que seguridade o porteiro do Celta. Estamos xa en tempo de compensación, pasan 30 segundos ata o momento, 0 para o Celta, 0 para o Zaragoza, o control de Carpin, mete un balón imposible para Pénez, será saque de banda para os maños. Vai a facer Sundgren, envía Sundgren para Xameli, caeu ante Michel, indica falta o colexiado. Unha primeira metade, eso sí, con moitas faltas, moi trabada, con constantes interrupcións. Moi trabada, 21 faltas tiñeu anotadas. Neste caso era moi clara a falta por parte do xogador do Celta. Sacou Sundgren, despexou Jorovic. Mediu mal aí o bote Aguado, de novo Sundgren. Non puido chegar Sánchez, toca Jorovic e había agora sí fora de xogo. Indica o colexiado. Que ten que repetir o saque porque o balón non está detido. Neste caso ten razón Prados García. Os xogadores deben saber que o balón ten que estar totalmente detenido, non poden sacar con ele en movimento. Agora sí que vale Cáceres, o que move para Michel Salgado. Mete Michel coa esquerda para Sánchez, non hai fora de xogo. Saltou Pénez con Aguado, chega con forza e a falta. Chegaba con forza desde atrás Carpin. E esta que pode ser a última oportunidade. Pasan xa 2 minutos do tempo. E a entrada de Sundgren a Carpin, a falta moi clara. E pasan 20 segundos dos dous que dicía o cuarto árbitro que había que añadir ya esta primeira metade. Imos ver, porque pode ser seguramente a última oportunidade para o Celta. Aí está Masiño, colgando Masiño, non chega Carpin, cae ante Juanmi Verges. Indica o colexiado que non pasa nada. Colga de novo Óscar Vales a frontal, buscando a Sánchez, non controlou o valenciano e final. Final desta primeira metade a que chegamos con marcador inicial 0-0. E aí vemos esa última xogada na que se queixaba o público. Puido haber un penalti efectivamente de Aguado a Lugo Pénez. A mesma xogada que antes, é dicir, o xogador Aguado agarra a Pénez. Os árbitros neste tipo de xogadas é moi difícil que indiquen un penalti. Lamentablemente prodúcense non somente neste partido, senón en todos, non somente en faltas, sino tamén en córners. Pois así acaba esta primeira metade en Balaídos, con pouco fútbol, poucas ocasións e iso sí, moitas faltas e moitas tarxetas. 5, veremos que pasa na segunda metade. Agora tempo para publicidade. Vai dar comezo, mira para os seus axudantes, todo en orde. Comeza esta segunda metade. Puxe a pelota agora en xogo o conxunto maño. Foi Xameli o que tocou para Kili, este combina con Sundgren. O pelotazo de Sundgren buscaba Milosevic, meteu a testa Michel, Masiño con Michel Salgado, a presión de Milosevic, sacude Michel, cara a posición de Pénez, baixa o coiro Pénez, combina de novo con Masiño, este abre buscando na esquerda a posición de Verges, mete para a diagonal de Mostovoy, non hai fora de xogo, encara Aguado, con él está tamén Acuña, toca atrás para Verges, o centro de Verges, o segundo pao, buscaba Carpin, sacou Paco, o salto de Verges, a pelota chega aos dominios de Mostovoy, encara Mostovoy, o cambio de perna e falta. Bueno, pois levamos 42 segundos e esta segunda metade que empeza cunha nova falta, esta de Aguado a Mostovoy. Veremos se non hai tantas interrupcións como na primeira metade.
Vai ser o propio Alexander Mostovoy o que sitúe a pelota o que golpee unha posición perigosa. Aí está Penef agarrado agora por Aguado. 3 homes do Zaragoza na barreira e vai golpear Mostovoy. O envío cara o primeiro pau. Gol! O gol do Celta que chega no minuto 46 e que marcou Kensinón Sánchez. Unha vez máis Sánchez. O deste futbolista é realmente increíble. Cada vez que sae como titular esta temporada, gol asegurado. O seu goliño que non falta en o minuto 46. Seguramente cando máis non necesitaba o Celta. Chega a aportación particular de Sánchez. Un gol de pillería, anticipándose a defensa. Peiteu o suficiente para que non chegase Juanmi. Aí está, libre de marca. Que atento, que listo Sánchez. E unha vez máis refrendando o seu bo momento con goles, co que sabe facer. Aí está o remate, Juanmi que non agardaba por aí. Prácticamente lle rematou a 3-4 metros. E ese remate de Sánchez que supongo primeiro gol nun momento que semellaba desde logo psicolóxico. É fundamental para o desenvolvimento da contenda. Imos ver agora como reacciona o Zaragoza, que actitude toma o Celta, porque con este gol de Sánchez empeza, entre comillas, claro está, un novo partido. Aí está Sungren metendo o centro para Kili González. Este que facía ou intentaba cando menos facer a parede con Xabeli. Caeu Kili González, indicou o colexiado que hubo falta sobre o argentino. Aí está unha vez máis a xogada e a falta que foi de Carpin. Por empurrón. A Kili González, a pelota xa tiña Xameli, pero continuaba a acción, a progresión Kili. En o seu intento foi empurrado, como precisa o noso comentarista arbitral, por Carpin. O disparo de Triel en 2 tempos. Con problemas o lanzamento da Cuña para Di Triel. O campo está moi esbaladizo, moi rápido. Soleu pola mañá e a máis está a facer agora. Incluso funcionou tamén a Mangueira en horas previas. E o disparo que entrañaba un evidente perigo, pero resolveu non 2 tempos Di Triel. Despertou con ese gol de Sánchez tamén o público, que agora sí que se volca co seu equipo. Gaña o Celta por 1-0, gol conseguido no 46 por Juan Sánchez. Hai unha primeira reacción no banquiño do Zaragoza. Chechu Rojo mandou a todos os seus suplentes, os que acompañan o banquiño a facer exercicios de quecemento. O Zaragoza que queixeu tanto con rabia, veselle presionando aínda máis arriba, con máis gañas. Imos ver se deses buratos que deixa pode tirar proveito o Celta. Aí está Michel. Amado centro Michel Salgado, busca un contra un con Sungren, o centro de Michel pasado. Juanmi ante a posición de Penef Sánchez, tamén se incorporaba Verges. Aí está o servicio coa esquerda de Michel Salgado. E estivo atento aí Juanmi para impedir prácticamente un gol cantado xa do cordobés. Volve a sair desde atrás Sungren, organizando pro Zaragoza. Mete Sungren para Milosevic, busca opción de disparo. Acaba deixando o Michel Salgado. A pelota rexeitada, sen control e finalmente Mostovoy. Interven, sen embargo, desde atrás Aragón. Acaba perdendo ante Michel. E aí está tranquilizando Masiño pro Celta. Combinando, cando menos tentaba con Sánchez. Houbo falta, indica o colexiado a Paco. Falta de Michel a Paco moi clara. Pois sí que se está poñendo esto bonito. O Zaragoza que busca agora sí con rabia, con desesperación a porta de Di Triel. E o Celta, imos ver se consegue saír o contragolpe. Controla Milosevic. Vaise de un. Eso xa era moito. Acabou despexando Cáceres. Será saque de banda pro Zaragoza. Vai ser Solana o encargado de poñer a pelota en movimento. Sacou Solana. A pelota atrás de Milosevic. O Celta prácticamente pechado xa na súa parcela e buscando con descaro contragolpe ante o empuxe do Zaragoza. Aí está o Kili combinando con Milosevic. Caeu Kili González. Sí, quería facer a parede e derrubou no Cáceres moi preto da xogada. Viu no perfectamente Prados García. A obstrucción que interpreta aí o colexiado. E unha nova posición pro lanzamento. Di Triel. El lanzamento estaba despistada a zaga do Celta, situando a barreira
ninguén se puxo aí delante da pelota, nadie tampouco do Zaragoza pedirá pasos. E dai ese lanzamento de Acuña, que estivo moi listo, menos mal que Di Triel tamén estaba atento e sacou esa lúa realmente prodixiosa. O saque desde o Curruncho, despexeu Cáceres, tamén o falla agora Mostovoy. Que gran parada de Di Triel. E con que gañas está atacando Zaragoza. Aí está Paco, evitou a Sánchez, a pelota un pouco longa, non chega Carpin, sí que o fixo Marcos Vales, tocando para Milosevic, este deixa para Aragón, pica Aragón, buscando a entrada, pero saiu unha vez máis Di Triel, evitando a opción de perigo de Marcos Vales. Non puido progresar agora Verges, será de todos os hitos saque de banda para o Celta. Busca un compañero Verges, apoyas en Masiño, Masiño de nuevo con Verges, unha pelota comprometida, que ben o solventaron aí Masiño e Verges, Mostovoy chegou moi atento desde atrás Aragón, e agora que loita e aí Carpin non puide recuperala, xoga o Zaragoza buscando na banda, aí intentaba o cando menos Marcos Vales cara ao Kili González, non chegou Kili González, sacará de banda o Celta. Van facer exercicio de quecemento Cadete Gudel e a cara de preocupación de Víctor Fernández, que lle pide aos seus xogadores que manteñan algo máis a pelota no seu poder, que non se deixen dominar por o Zaragoza, a pesar de que o Zaragoza pues, está dominando a situación nestes momentos. Lembrábame ese lanzamento de falta, un gol que caixou aí pouco o Real Madrid nunha circunstancia semellante, e que cualificaron rápidamente todos os xogadores madridistas como un gol infantil. Deses que no fútbol de elite non suceden, porque esas picardías están ben, pero claro, a este nivel que fagan cousas como esas os rivais conceder moito. Ninguén pedirá pasos, os Celta que estaban todos retrasados, ningún diante da pelota, e menos mal, como víamos antes, que Di Triel fixe unha intervención realmente fenomenal. Puede haber man aí no control, dico de todos os xeitos a falta posterior Prados García. Houbo previamente un empurrón claro de Vales ao dianteiro do Zaragoza. E unha nova falta para o Zaragoza. Aí está o lanzamento, despexou Jorovic. O toque, pude haber fora de xogo aí. É o que reclama o público, non indica nada o árbitro axudante. E aí está Mostovoy, que o finalmente o que despexa. Baixa o coiro Solana, intenta progresar a diagonal de Solana, caeu e falta que sinala Prados García. Nova falta ben sinalada. Na xogada anterior existía posición de fora de xogo. O árbitro asistente non levantou porque interpretou que non intervenía na xogada. Pero o caso é que daba a sensación de que ian correndo cara onde ia a pelota. Sí, na miña posición eu penso que sí existía e polo tanto interviña o xogador do Zaragoza na posición antirregulamentaria. Tocou aí finalmente Xameli esa pelota dividida na que trataba tamén de chegar Fernando Cáceres, aínda que non estaba moi conforme o xogador do Zaragoza. Prados García indicou o saque de meta e aí ven a Víctor Fernández, que desde logo polo seu xesto demostra o nerviosismo que está a sufrir tanto él como toda a bancada de Balaídos, porque o Zaragoza está chuchando. Sacou xa de meta Di Triel, saltou Pénez, non chegou, con el estaba Aguado, sí que fixo Solana, combinando con Aguado, perdón, con Acuña, e ben gritou aí a Mostovoy, mete a perna a Carpin, salta Sundgren, vai chegar desde atrás Michel Salgado, intentaba deixar aí para Sánchez, tocou demasiado forte e a pelota que se perdeu pola liña de fondo. Vaya cambio con ese gol de Sánchez dunha parte a outra, vaya ritmo que ten este encontro. Que diferencia cos primeiros 45 minutos. Sacouse a Juanmi, tocou Carpin ante Marcos Vales, o toque posterior de Masiño. Kili que intentaba buscar a Marcos Vales, será saque de banda para Zaragoza. Vai a facer efectivo Sundgren, a pelota buscando a Milosevic. Aguanta Milosevic, recupera Mostovoy, pide por diante Sánchez, aguanta, mete agora sí para Sánchez, non hai fora de xogo, sae Juanmi. E chega antes que Sánchez. Sacou xa para Sundgren. Este que metía para o Kili, non se entenden, sacará de novo pola liña lateral o conxunto galego. Tras esa última perda de balón, non chegou Kili González. E os dous adestradores de pé dando instruccións nun momento no que se vive o fútbol en Balaídos con frenesí.
Sacouse a Michel Salgado, toca Sánchez para Mostovoy, este que busca de nuevo a Sánchez de un balón imposible, corre Penev, toca Paco, Penev non sae, que ven o búlgaro, continúa Lubo Penev, toca atrás para Mostovoy, este con Karpin, o cambio de orientación para Verges, prepara o centro Verges, encara Solana, vai a axudar tamén Acuña, golpeo Malco a dereita Verges, llegar a Sayo Zaragoza o contragolpe. Ahí está incursión doctor Acuña, prolonga Acuña por esa banda, cruzou se ben Fernando Cáceres, despexa o central do Celta, a caída de Sánchez, non indica nada o colexiado, e é Paco o que move pro Zaragoza, discute Aguado aí con Sánchez. Aragón e Marcos Vales, incorporase na esquerda Sundgren, prepara o centro sueco, terá que facer coa dereita, acabou perdendo ante Michel Salgado, e aí está de novo o Celta no contragolpe. Mostovoy con Michel, ten moito espacio aí Michel Salgado, prepara o centro Michel, amaga, aguanta Michel, deixa a pelota na frontal, óptima pro lanzamento, disparo, que se marcha desviado, os 57 minutos de Karpin. Vaya balón que lle puso aí Michel a Karpin, Franco con espacios, ello tempo aí a Karpin a ver la posición do porteiro, a preparar o esférico e acabou disparando desviado. Sacou xa de portería Juanmi, o salto de Karpin, está a xogar nesta segunda metade máis o centro Valeri Karpin, toca Aguado, de primeira Saragón para Solana, ahí recibe Savo Milosevic con el Verges, toca de nuevo centro Aragón con Xiameli, busca un contra un Xiameli con Cáceres, carga Cáceres, le va limpamente a pelota Verges, de nuevo con Fernando Cáceres, Masiño, cambio de orientación de Masiño, con criterio busca Ocos ahí o Celta, recibe Michel Salgado, combinando con Óscar Vales, este Sánchez, ahí se ven Sánchez, pide de nuevo Michel, mete centro para Mostovoy, Mostovoy que busca a Michel, la carrera de Michel, Paco, Juanmi, qué lío, de nuevo Paco, y es saque de esquina. O que esos envíos son desde logo gañas de comprometer o seu porteiro. Seguramente era máis fácil aí cedelo córner, vexan que Paco estaba prácticamente 5 ou 6 metros de Juanmi, unha pelota rasa co rápido que está o campo, eso é perigo seguro. E que preto da xogada tamén estaba Pérez. E o primeiro lanzamento desde Curruncha para o Celta nesta segunda metade. Aí están Pérez e Aguado. Golpea Mostovoy, cara o primeiro pao, despexou Sundgren. Recolle Michel Salgado ante Kili, continúa Michel, busca frontal o galego, a entrada de Kili González, non indicou nada o colexiado. E volve unha vez máis o conxunto de Chechu Rojo a buscar o contragolpe. O cambio de orientación que buscaba Acuña, chega moi atento Cáceres. Aí está Cáceres metendo para Pénez, ten espacios, precipitouse aí Pénez buscando a Sánchez. Estaba só e el mismo pudo conducir algo máis a pelota. Sundgren. Un novo balón case imposible aí para Xiameli, corre sen embargo o brasileiro, ten moita vantaxe Óscar Vales. Protese Óscar Vales ante Xiameli, indica o colexiado que saque de meta. Óscar Vales que volve xa cara a súa posición. E o Celta que con respecto á primeira metade a verdade é que fixo bastante trocos no sentido táctico. Óscar Vales está prácticamente a xogar como outro central máis. Está xogando Víctor Fernández prácticamente con un esquema de 3 centrais. Cáceres, Jorovic e Óscar Vales, dos homes nas bandas que suben moito como Michel e Verges. E logo 3 no centro, Mostovoy, Karpin e Masiño. Mentres que arriba quedan Pénez e como home máis retrasado, con funcións máis de engarce, Juan Sánchez. É a primeira vez esta temporada que o Celta xoga cun sistema como ese. Salta precisamente agora un dos centrais, Jorovic, indica o colexiado que lle fixo falta a Milosevic. Os dous protagonistas dese último lance, dous compañeiros na selección yugoslava, Jorovic e Milosevic. Controla Sundgren, deixando para Marcos Vales, este con Aragón. Presiona Masiño, mete Aragón. Fora de xogo. Fora de xogo. Sí. Levantou o asistente o
o banderín. Non perde tempo Celta, que busca o segundo. Aí está Masiño. Mete Masiño, buscaba entrada. Era moi boa intención de Masiño. Internábase ben Karpin. Despexou Paco e que controla agora é Milosevic, presionado por Cáceres. Revólvese Milosevic. A entrada dura de Óscar Vales. E veremos se hai cartón ou non, ou se xa baixou o listón colexiado definitivamente. Non, baixou o listón. Entende que non xoga da fronteira entre cartón ou non cartón. O centro de Solana. Buscaba a Milosevic. Toca agora Sánchez, recolle Michel. Sánchez buscaba a Karpin, a xogada que non sae. E aí está o Zaragoza de novo a carga por mediación de Kili González. Busca opción de disparo Kili, aplica el ley de vantaxe colexiado. Milosevic, abre Milosevic, un bo balón o disparo de Triel. Con que intención hai o Tora Acuña. A xogada de Milosevic. Estivo moi ben, moi listo aí, abrindo, buscando ben a posición de Acuña. E o paraguayo que ten un bo lanzamento, probou fortuna. Atención que no Zaragoza está se preparando xa para saltar o terreo de xogo Gustavo López. Un home de ataque como Gustavo López. Un home que pode aportar velocidade e mobilidade. O ataque do conxunto de Chechu Rojo. Move precisamente o Zaragoza por mediación de Aguado. Sundgren. Non chegou Milosevic. Despexou Goran Jorovic. E a pelota que chega sen problemas aos dominios de Juanmi. E Víctor Fernández que chama a Cadete. Vai entrar Gustavo López no Zaragoza e Cadete no Celta. Bueno, os dous adestradores que buscan máis goles. Non puido aí Karpin conectar con Mostovoy e iso propicia o contragolpe agora do Zaragoza, que corta dese xeito Fernando Cáceres con esa entrada por detrás e a falta a Xameli. Piden un cambio ahora, vai sair o terreo de xogo Gustavo López, tamén está preparado Cadete. Estamos no minuto 18 deste segundo período. E os cambios que se van a producir nos dous equipos. No Real Zaragoza vai sair Aragón. E vamos a ver cal é a decisión de Víctor Fernández, que de momento non pido cambio, está o cuarto árbitro ocupado por este troco no Real Zaragoza. Vai ser Aragón e vai entrar Gustavo López, un home de carácter ofensivo para o Zaragoza. E de momento Víctor Fernández que di que non quere facer o troco no Celta. E vai ser Santi Aragón, que é un home máis de organización na parcela central. Toque claramente ofensivo no seu sistema de Chechu Rojo. E mentres na banda Cadete apura os seus exercicios. A xogada de estrategia do Zaragoza, o disparo do Kili, que se foi desviado. Vaya disparo do Kili González. E menos mal que non colleu dirección de portería. Aí está o toque de Acuña. E o disparo raso, o campo está moi rápido, como lles comentaba, de o Kili González. Por que pouco. E agora sí parece que se vai a producir esa sustitución. Sí, efectivamente, ahora vais a ir do campo Pérez. Vai a entrar Cadete. O cambio no Celta neste minuto 19. Un dianteiro por outro. É unha xogada sin duda de estratégica de non facer o troco ao mesmo tempo que o Zaragoza. Os aplausos para Pérez neste cambio do Celta. Minuto 19, segundo período. Entra Cadete, sai Pérez. Home, tamén ten lógica, porque por si acaso marca o Zaragoza nesa falta, tamén, pois, igual seguramente Víctor Fernández non faría a mesma sustitución, non sacaría a Pérez. Aí está precisamente en acción o novo, o recén entrado Cadete. Intentaba xogar con Sánchez, ou máis ben Sánchez con Cadete. E que magua que non perseguir ese coiro Cadete, porque xa vimos o que acaba de facer Juanmi. Aí está o ataque de Sánchez para Cadete, quedouselle un chisco atrás. E o es Barón, Cadete que non perseguía esa pelota, porque seguramente que puido tirar proveito dela. Pelota atrás para Ditriel. Despexa o porteiro do Celta ante a presión do Zaragoza. Reclamaba aí falta de Paco público. Non indicou nada o colexiado. En acción Kili González, deixando para Sundgren. Gustavo López. Primeira intervención do Corvo López. Primeira falta que recibe. A falta de Karpin, o recén entrado. Gustavo López, que semella que se sitúa na banda izquierda. Vamos ver como
modifica o seu sistema, o seu plantexamento Chechu Rojo coa entrada de Gustavo López. O lanzamento da falta que buscaba Milosevic. O disparo no rexeite, moi defectuoso, será saque de portería. O lanzamento de Sundgren, que é un xogador que lle pega mellor coa dereita, como nos acaba de ensinar nese último lanzamento. Vaya 23-24 minutos que nos agardan en Balaídos. Lembren, vence o Celta por 1-0. Vale, gol conseguido por Juan Sánchez no minuto 46. Golpeo xa de meta de Triel, o envío potente que busca o salto de Sánchez, o rexeite que pode favorecer tras o toque de Cadete a Juan Sánchez, pero chegou con moita vantaxe aí Juanmi. Golpea agora o meta do Zaragoza. Ningún dos dous equipos que se arrisca a sair desde atrás coa pelota controlada. Os dous fan a boa presión a parcela central e dai que os dous porteiros opten por gañar metros con eses lanzamentos. Recuperou Jorovic e aí está xa Masiño organizando o contragolpe. Aguanta Masiño, abre agora sí para Michel Salgado. Ten espacio por diante Michel, mete ahora desmarque de Cadete, con el está Paco, centro de Cadete, chega Sánchez, que ven Sánchez. Como lle gañou aí a partida a Juanmi e o balón atrás que trataba de deixar. Finalmente tocou Aguado e é saque de esquina. O servicio de Michel para Cadete, a caída banda do portugués, tratando de abrir ocos. E que listo aí que ven. Se apercibiu Sánchez da posición de Carpin. Menos mal por Zaragoza que estaba Aguado. Vai ser Carpin o que lance dos do Curruncho. O saque do Estonio cara a punto de penalti. Acabou despexando Aguado e aí sae o conxunto de Chechu Rojo contra golpe. Oye que un 3-3. Non chegou Óscar Vales e iso posibilita unha opción clara para o Zaragoza. Gustavo López. Increíble o que acaba de fallar Savo Milosevic. Ver para creer. Increíble. Que balón lle puxo aí o Corvo López. E que pelota manda fora o dianteiro centro do Zaragoza. O sexto, bueno, eu creo que máis claro, imposible de Chechu Rojo, como dicindo, se fallamos estas, non sei que imos meter. O erro de Óscar Vales. Como se vai Gustavo López, chega con moita vantaxe aí Milosevic. E a onde a manda? Hai fallos e fallos, pero o que acaba de fallar Milosevic é realmente casi increíble. E máxime tendo en conta que é un ariete de sobrada solvencia. Oye agora con Sánchez, pode marcar o Celta, gol! Isto é o fútbol. En 30 segundos tivo Zaragoza o empate. En unha xogada de pillería pon o segundo pro Celta Sánchez. Os 70 minutos outra vez Sánchez, acreditando a súa condición de goleador. Por onde lle meteu aí a pelota a Juanmi, esa era bastante máis difícil que a anterior de Milosevic. Como lle gaña aí a carteira e a acción a Paco. E por abaixo evita ben a Juanmi. Por entre as pernas conseguiu pasar a Sánchez. 2-0 pro Celta. E isto sí que é un balón auténticamente de oxígeno, tal e como estaba o partido. Non é para menos a ledicia e a celebración de Víctor Fernández, porque estaba apretando Zaragoza e isto cando menos outorga outra tranquilidade no partido. O centro de Gustavo López, busca Milosevic, non chega. Tampouco puido aí controlar Marcos Vales e ao final acabará sendo saque de banda para o Zaragoza. Vaya segunda tarde que estamos presenciando en Balaídos. Aí está o segundo gol de Sánchez. Un gol que pode marcar e moito o rumbo deste partido. Verges, o despexe de Verges, o control de Sánchez. Foi se ven Sánchez de Aguado, mete un bo balón para Mostovoy, prepara o lanzamento Mostovoy, Juanmi. Estaba aí preparado tamén Cadete para meter a bota, pero esta vez non se lle escapou o balón o porteiro do Zaragoza. Acuña. Xoga Acuña con Marcos Vales.
Abre Marcos Vales, volve a insistir a Zaragoza, que non se resigna a sair con este marcador de Balaídos. O centro, toca Ditriel, a pelota solta para Michel, acaba despexando Michel. Isto continúa moi aberto, igual sai daqui o Zaragoza hoxe cunha goleada de escándalo, que igual lle dá un susto o Celta nos minutos finais. Si me permites, Óscar, a desesperación de Milosevic cando o Celta marcou o segundo gol foi máis que evidente. Sentouse no campo, non sabía onde meterse nin para onde mirar. Luego foi Gustavo López o que lle puso o balón en bandexa, prácticamente animal un pouco, porque sí que se veía que Milosevic, desde logo, quedara moi afectado. Esas son das xogadas que poden chegar a afectar a un futbolista ao longo dun partido. Mellor que o erro sexa do xogador que non do árbitro, porque se fora do árbitro un erro dese tipo, imagínense ustedes a trascendencia que tería. E en Balaídos que se volve a escoitar ese Ondiñas Veño tan característico a pasada temporada. Xoga o Zaragoza por mediación de Marcos Vales. O envío moi forte. Está fora, indica o árbitro axudante que se sairá. Cando chegou Marcos Vales, o coiro xa traspasara totalmente a liña de fondo. E será saque de meta para Ditriel. Ainda restan 18 minutos de emoción en Vigo. 2-0. Vence o Celta, 2 goles conseguidos por Juan Sánchez. Golpea Ditriel. Tocou Kili González, vai agora Sundgren. Vai saltar aí Carpin, tamén Masiño. De novo Kili González, vai Xacuna, piques de perder ante Cadete. Sae finalmente con ese balón Paco, que buscaba a Xameli. Puido haber falta, non indicou nada e o colexiado. E é Carpin o que abre para Michel Salgado. Aí está o lance repetido da entrada de Jorovic a Xameli. Mete Michel, colleva contrapea aí a Cadete. E o coiro acaba nas mans de Juanmi. Existía falta de Jorovic na xogada anterior. Non apreciou así o árbitro. Vemos neste máis como ademais podería ir acompañado dun cartón, porque a entrada é realmente perigosa. Non indicou nada o colexiado e move Marcos Vales por Zaragoza. Colga Xameli para Milosevic, intenta revolverse. Aplica a lei da vantaxe o colexiado, indica que aí non pasou nada. Había algún xogador do Zaragoza que reclamaba man. Que se existiu, que non vamos ver se existiu, sí. Semella que dalle, pero totalmente de forma sin ninguna intención por parte de Cáceres, de Fernando Cáceres. Por lo tanto, o árbitro deixou xogar, correcta na súa decisión. Correcta, por lo tanto, a decisión do árbitro. Protestaban, como lles comentaba, algúns xogadores do Zaragoza, indicando penalti reclamando penalti de Fernando Cáceres. Sacou xa Ditriel, o salto de Acuña, metía o Kili González para Masiño. Víctor Fernández, que dialoga na banda con outro xogador, está preparada outra sustitución. Con Tomás está dialogando, tamén se prepara cambio no Zaragoza. Con Tomás, outro home de ataque, vaya minutos que nos agardan. Aí estamos Toboi, abrindo para Sánchez, no centro aguanta Cadete para non entrar en fora de xogo. Carpin con Cadete, abre Cadete para a incorporación de Michel, xa está no centro Sánchez, preparado para o remate, vai buscar aí o defensor, combina con Cadete, o centro de Cadete, aí non estaba Sánchez, e sí que estaba Juanmi. Over rápido xa Juanmi, busca sorpresa o Real Zaragoza antes de que se reprega o Celta. Por mediación de Marcos Vales, este combina con Xameli, pide de novo Vales na dereita, combina con Milosevic, aguanta Milosevic, deixaba agora sí para Marcos Vales, pero xa se meteran fora de xogo. Piden o cambio desta banda, ainda Prado García non se apercebeu, ahora sí, vai sair Tomás ao terreo de xogo, vai sair do campo Mostovoy. Minuto 30, minuto 75 de partido, 30 da segunda parte. O que se vai é Mostovoy e vai entrar Tomás. Mientras tanto, Chechu Rojo tamén solicita cambio, vai entrar José Ignacio no terreo de xogo. O sea que un momento importante, aí se vai Mostovoy, vai entrar Tomás. Ese é o cambio no Celta, o terceiro cambio neste partido. Tamén está preparado José Ignacio. Parece ser que hai algún problema. José Ignacio todavía ainda non pode entrar. Está dicindo de Chechu Rojo, concretamente por Solana. Solana, efectivamente. O que se vai é Solana. E o que entra é José Ignacio, minuto 30 deste segundo período.
Bueno, pues as situacións están claras. Chechu Rojo que sigue sacando xogadores de contención. Neste caso un defensa, un lateral dereito. Mete a José Ignacio, que tamén de traballo defensivo, pero na parcela central. E o cambio do Celta que supoñemos que para tratar de entrar con forza e con velocidade pola banda. E de paso, pois neutralizar tamén a banda dereita do Zaragoza, que estaba a dar algo de problemas nos últimos minutos. Imos ver como cambian as cousas con eses dous trocos que acaban de facer Chechu Rojo e Víctor Fernández. Quedan a todo esto 14 minutos para conclusión. Vence o Celta por 2-0. Os dous conseguidos por Sánchez. Aí estaba precisamente Tomás metendo para Verges. Hai falta do propio Verges. Unha falta clara a Acuña, que semella que co troco e o home que se vai ocupar desa demarcación no lateral dereito. O Touro Acuña, mentres que Marcos Vales, xogará de interior nesa mesma banda dereita. Aí está Michel Salgado tocando para Óscar Vales. Masiño atrás con Jorovic. De nuevo Masiño, presiona José Ignacio, a piques de recuperar, abriu Ben Carpin para Michel Salgado e volve a organizar desde atrás a xogada o Celta. Masiño. Mete Masiño, corre por ese esférico Sánchez, con moita vantaxe aí. Fixo Paco. Problemas para Juanmi, acabou despexando. A loita de Michel Salgado con Kili González. Houbo falta do xogador galego. Vaya duelo que teñen esta noite Kili González e Michel Salgado. Dous xogadores, desde logo, dos máis en forma ata o momento do campeonato. A pelota para Xameli, este combina con Milosevic. Foise dos Carvales, estivo atento aí o quite Michel. Presiona Milosevic, acaba despexando, peitea como pode Sánchez. Entrega sen problemas para Paco. Este para Kili González. Kili con Gustavo López. Entregou mal para Acuña. E chega Marcos Vales para impedir que a pelota traspasa a línea de banda. Acuña. Xoga ben aí Gustavo López. Abre José Ignacio para Marcos Vales. Vai a tapar Verges, aguanta Vales, tocou co exterior, a pelota que resitou en Tomás. A carreira de Marcos Vales, que está moito máis rápido que Verges. Amaga Marcos Vales, vaise de Verges. O centro coa esquerda de Marcos Vales, pasado, va interior erguida, vía fora de xogo. De todos os xeitos, por se acaso, se acha para Ditriel. Por xogo que non existía, como podemos ver nesta imaxe. Precipitouse o asistente de Prados García. Nesta ocasión, Vega Estrápaga. Está Chechu Rojo dando instruccións aos seus xogadores. A mí parece entender, o mellor Óscar Pi poderlo comprobar mellor, que o Zaragoza vai xogar a partir de ahora con só 3 defensas. Está botando unha bronca a Acuña para que adiante a súa posición e para que a defensa se adiante aínda máis para tratar de presionar ao Celta. Está cargando o xogo efectivamente o Zaragoza nesa banda con Acuña e Marcos Vales. Para tratar de impedirlo entrou Semella Tomás, pero continúa insistindo nesa banda o equipo de Chechu Rojo. E un Chechu Rojo que veíamos que tiña algún que outro problemiña co cuarto árbitro. Sacouse aí Vales para Xameli, foise moi ben Xameli. Continúa Xameli, metía un balón cara a un suposto desmarque dun compañeiro, pero aí non entraba Kili González, que estaba abríndose cara a banda. Está agardando Ditriel que se adianten os seus compañeiros, golpea xa de meta o porteiro do Celta, o envío potente buscando a posición de Sánchez de Cadete. Tocou Paco e vai chegar para recoller Marcos Vales. E saque de banda, escapouse a pelota no control o xogador galego. Sacará pola liña lateral o Celta. A piques de entrar nos últimos 10 minutos do partido. Continúa vencendo o conxunto galego por 2-0. 2 goles conseguidos por Juan Sánchez. Hai unha nova falta agora. A falta Goran Jorovic, que indicou Prados García, de Gustavo López. Vai ser Masiño o encargado de facela efectiva. Golpea xa Masiño, combinando o centro con Tomás. Pelota atrás para Cáceres. Verges con Masiño, non pudo chegar ao brasileiro. E aí recupera José Ignacio con Gustavo López, que cambiou de banda. Vai encarar aí a Jorovic, aguanta Gustavo López. A chegada de máis efectivos, se acaba facendo de falta Goran Jorovic. Celta leva neste segundo tempo 11 faltas. No primeiro tempo fixo 9, das cuales puseronlle 3 cartóns. Nesta segunda parte, ningún cartón de 11 faltas que cometeu.
O que está facendo menos faltas é o Zaragoza, e iso sí que está a notar o xogo do Celta. Aí está Cadete. E indica o colexiado que saiu, non estaba nada de acordo Cadete. Vai se producir un cambio no Zaragoza, vai salir ao campo Radimov. E o que se vai ir aos vestiarios é Acuña, minuto 36 deste segundo período. Novo troco no Zaragoza, entra Radimov e o que se vai é Acuña. Lino que nos comentaba antes que Chechu Rojo lle dicía a Acuña que adiantase a súa posición, pero parece que Acuña non acababa de responder ás exigencias do míster. E Chechu Rojo que lle dá descanso e dá entrada a Radimov, que é outro futbolista de ataque, un xogador de creación, un futbolista que se desenvolve moi ben entre a dianteira e o centro do campo. Fai moi ben o traballo de engarce. E veremos de todos os xitos onde se sitúa o internacional ruso. Xoga Michel Salgado, colga Michel, balón pasado, aí non hai ningún compañeiro e vai recollerse ningún tipo de problemas Marcos Vales. E o turno agora do Zaragoza. Físicamente os dous conxuntos teñen que notar sen dúbida, sobre todo estes trepidantes 37 minutos que levamos desta segunda metade. Gustavo López, o que deixa para Marcos Vales, e este que se metera dun xeito bastante inxenuo en fora de xogo. Tardou tamén moito Gustavo López en darlle a pelota. E Marcos Vales que estaba en posición antirreglamentado, un chisguiño máis adiantado que a defensa do Celta. Chechu Rojo que xa fixo as 3 sustitucións coa entrada de Radimov. E a Víctor Fernández aínda lle resta unha. Non, perdón, ten as 3, efectivamente. Entrada de Óscar Vales na primeira metade por lesión. Esa foi a terceira. Tocou Masiño, faina agora Aguado. Aí está de novo Masiño. Reclamaba xogo perigoso o público de Radimov. Non indicou nada o colexiado. Agora sí, non agora falta. Sí, en vista de que non chega Milosevic, anula a lei da vantaxe que concedera nun primeiro momento para indicar esa falta anterior. Acerta, pero na ocasión anterior podería sinalar xogo peligroso por parte de Radimov. Xoga o Zaragoza por mediación de Marcos Vales. Mete Marcos Vales buscando a Milosevic. Un balón moi complicado. Xoga pros galegos Michel. Deixando para Masiño. Mete Masiño en profundidade. Cara a carreira. E iso pode ser mal. A carreira de Cadete. Marchábase o portugués. Está indicando o colexiado que él se ia só. E imos ver agora Prado García. Se saca cartón. Vai consultar. O árbitro non a viu. Mirou o asistente a Javier Mázquez Navarro, que é o que co pitidiño que ten o banderín na súa man dereita, indicoulle asistencia da man por parte do xogador. Amarela. Amarela para Paco. Amarela para Paco, que como é o segundo cartón supón o vermello e polo tanto expulsión. O Zaragoza que se queda con 10 cando restan 6 minutos. Paco que vira o primeiro cartón no minuto 11 e agora no 39 da segunda metade ve o segundo e abandona o partido. O certo é que podería ser perfectamente cartón vermello. O árbitro interpreta que non é xogada clara de gol porque non ten controlado o balón o xogador Cadete, pero sí ten ventaxa sobre o defensa. Baixo o meu punto de vista debería ser cartón vermello directo. Sí, a pelota ademais levaba a dirección portería, era unha de controlar a Cadete, era unha ocasión manifesta de gol, das que dio o regulamento. Sí, o que pasa é que como el non a viu claramente, a consulta co asistente debeu ser determinante para amosar o cartón amarelo nada máis. Bueno, pues Paco que se marcha, deixa o seu equipo con 10 e aí está se preparado para o lanzamento Tomás, que lle pega moi ben coa esquerda e vai Tomás o lanzamento, fora. Buscou o pau do porteiro Tomás, pero o seu disparo que se marchou desviado. Algo máis doado se lle presenta este treito final do partido Celta coa expulsión de Paco. Seguramente o Zaragoza seguirá actuando do mesmo xeito, tanto lle dá a perder por 2 que por 3 ou por 4. Habería que insistir sobre estos da unificación de criterios en amosar cartóns en xogadas manifestas de gol, porque lembremos como a semana pasada en xogadas moi similares non sucedeu o mesmo que hoxe.
Ahí está Juan Sánchez abriendo para Michel. Centra Michel buscando a Sánchez. Esta vez falló Sánchez. Se cadra. Era máis doada de todas. A ocasión máis fácil que tivo durante todo o partido. Esta, desde logo, era máis fácil, máis doada das dúas que meteu. Ao servicio de Michel, controla ben. Tamén é certo que enseguida se lle botaba en riba un defensa do Zaragoza, pero tempo tiña de sobra para converter eso no terceiro. Sánchez, por si había algún tipo de dúbida, está lle dando a razón a Víctor Fernández do porqué da súa inclusión hoxe no equipo titular. É probablemente o xogador do Celta máis en forma neste momento, no momento no que se dubida da precisión, da definición dos seus dianteiros. Sánchez reclama protagonismo no conxunto galego. Aí está Xameli, que marchou de Masiño, intentaba deixar para Radimov, pero unha vez máis moi sobre aí no corte Óscar Vales. E no contragolpe o Celta, o desmarque de Cadete, se meteu en fora de xogo. Agora sí, mandou Carpin para Cadete, pero este ainda estaba en posición antirregulamentada. Atención que hai un xogador do Zaragoza tendido no chan, cerca da área de Triel, non se apercibe nadie. Segue o xogador renqueante, Xameli. Sí, efectivamente. E de todos os xeitos, na acción anterior, eu creo que Carpin aí empecinouse un tanto con Cadete, porque era un 4 para 3, eran 4 do Celta. Pola esquerda entraba outro home nunha moi boa posición. E seguramente Carpin de aguantar un poquinho enseguida que o vería. Aí está Sánchez intentando revolverse, caeu e falta. Como se revolve Sánchez, Gustavo López o que lle engancha a perna. A falta prol do Celta, restan menos de 3 minutos para a conclusión. Continúa a vencer o conxunto galego por 2-0. Un Celta que a máis lembren que segue invicto nesta liga. Con estes 2 goles, o conxunto de Víctor Fernández pasaría a ser líder da primeira división. Claro, está de xeito provisional. O lanzamento de Tomás Juanmi. Un líder galego. Ao final deste primeiro partido da sétima xornada teríamos o Celta que sumaría 13 puntos, os mesmos que Real Madrid, pero por diferencia de goles sería o cadro de Víctor Fernández, provisionalmente sempre, claro, líder da máxima categoría do noso fútbol. Aí está Marcos Vales, metendo para Milosevic, con él estaba Cáceres, tocoulle Cáceres a pelota, e xoga xa en ataque o Celta, por mediación de Verges, este que abre para Tomás. Non puido chegar aí Tomás, forzou demasiado na entrega a Verges. É Aguado que cedeu o saque de banda. Con tranquilidade, con parsimonia, vai proceder o Celta a efectualo, vai ser Verges. Saca xa Verges para Carpin, de novo Verges, caeu Verges, reclamaba falta aí de Marcos Vales, non indicou nada Prados García, continúa a acción. Marcos Vales que entregouse ningún tipo de problemas ao peito de Cáceres. E move xa Óscar Vales con Masiño. Sánchez de novo con Vales, toca malo centro, a piques de chegar Milosevic, que non agardaba ese regaliño. Está Tomás aguantando, tranquilizando, combinando con Verges, este para Masiño, entre os oes do público. Fernando Cáceres con Óscar Vales, este abre máis para Michel, aguanta Michel. E acabou perdendo Michel Salgado ante a presión do Kili González. Move rápido Zaragoza, tocou Kili o centro para Radimov, Gustavo López. De novo con Radimov. 3 minutos vai engadir o colexiado, segundo a indicación na tabliña do cuarto árbitro. Hai falta, indica o colexiado. A prol do conxunto visitante. Gustavo López. Fronta el Masiño, vaise Gustavo López, encara tamén a Tomás, a pelota para Kili González, intenta meter para Xameli, de novo Kili, pica Kili, insiste con Xameli, rexeitou Óscar Vales, e desde atrás é Sundgren o que cambia de orientación para Marcos Vales, colga a pelota buscando de novo a Xameli, non chegou el, nin tampouco Michel Salgado, e o coiro que se vai perder mansamente pola liña de banda. Estamos xa en tempo de compensación, pasan 35 segundos, 2-0, lembren, vence o Celta. 2 goles conseguidos por Juan Sánchez.
Aí esta acción, o salto de Xameli con Michel, e incluso puido haber falta aí do xogador brasileiro do Zaragoza. Non, volvo a indicar o mesmo que fixo na anterior xogada. Saque de banda mal executado por parte de Michel Salgado. Entres víamos a repetición da falta que puido existir de Xameli. Michel sacou mal de banda. E a xogada do Zaragoza que finalizou sen ningún tipo de problemas. Obvio atrás o Celta. Isto está xa prácticamente decidido. O cadro galego que vai ser líder provisional. O remate desta sétima xornada. E a espera do que fagan mañá o resto de equipos. Este Celta Zaragoza é o único que se adianta a esta tirada do campeonato español. Masiño con Michel. Mete Michel para Carpin. Este con Sánchez. Non puide controlar. Despexeu José Ignacio. Entregoulle a Masiño. Ainda hai tempo para un máis. Abre Masiño para a chegada de Michel Salgado. Ahí está o galego, prepara o centro, envío pasado. Saltou Verges, que está realmente motivado e buscando un gol. Non chegou Verges. Marcos Vales ante Cadete, recuperou o galego. Reclamaba falta aí o público. Non indicou nada o colexiado, protege Milosevic. Con el sempre Goran Jorovic. Sacou rápido xa Radimov, a falta que indicou o colexiado. Para Kili González, este Xameli, o que abre para Milosevic, que está moi canso. Aguanta Goran Jorovic, busca un contra un Milosevic, tamén con Cáceres, vaise de Cáceres, toca Jorovic. Sae a pelota e saque de banda pro Zaragoza. Pode ser unha das últimas accións esta. Apenas 40 segundos para que se cumplan eses 3 que debe de engadir o colexiado. Vai sacar de banda Radimov, sacou xa, combinou con Xameli, volve a reclamar Ormán, hai o público no control do brasileiro, revolvese Xameli. Entre 3 xogadores. Tirouse Xameli. Indicou falta o colexiado. Indicou falta porque o asistente marcou non. Sí, tócalle claramente coa perna dereita Verges, parece, non? Sí. Todos os casos, o asistente é o millor colocado nesa xogada para ver a infracción que produciuse. Como exagerou de todos os xeitos a caída Xameli. Sí, unha práctica xa, desgraciadamente, dos futbolistas, pero... Desgraciadamente todos os xogadores, como por exemplo antes fixo Pénez, fan este tipo de tretas. Pasan xa os 3 minutos, a falta que golpea Gustavo López. Tocou de Triel para enviar a pelota a córner. Isto xa é todo tempo extra. Aí vemos outra vez o lanzamento do argentino López. E unha vez máis, realmente sensacional esta noite o porteiro do Celta. Berro público desde a bancada, pedíndolle a Prados García que indique xa o final, que está engadindo, se xa pasan 33-35 segundos dos 3 que lle marcaba o cuarto árbitro. E agora sí que se decide Prados García, e isto acaba coa victoria do Celta por 2-0. Lembren, 2 goles conseguidos nesta segunda metade por Juan Sánchez. O primeiro deles no minuto inicial, logo presionou moito Zaragoza, tivo oportunidades, unha moi clara de Milosevic para igualar, e en apenas un minuto despois do erro de Milosevic na xogada seguinte, Juan Sánchez poñía o golpe xa definitivo na contenda. O segundo gol, un gol que pesou demasiado xa no ánimo do Zaragoza. O Celta que con este resultado, con estes 2 goles, lembren, como lles comentaba, pasa a ser o líder provisional desta primeira división, a espera do que fagan mañá o resto de equipos.